día más nos encontramos aquí en Cousas do Carballiño. Hoy tenemos aquí a Pachi Vázquez, presidente de Espazo Común, secretario de Espazo Común. Encantado de estar con vosotros. Nosotros encantado de volverte a tener por aquí y te invitamos porque nos gustaría hacer un balance de todo este tiempo, que nos hicieras un balance general de cómo ves el Carballiño y qué cambios hemos tenido a lo largo de este tiempo. Bueno, antes de nada, darvos as gracias porque para min é unha oportunidade, non? Carballiño é un pueblo, unha vila, non? Que no verao, agora estamos no verao, pois é unha das vilas punteiras de Galicia, non? As nosas calles rebosan xente, pois alegría, consumo, está todo moi ben, non? Evidentemente hai cousas que son tremendamente mellorables, pero eu quero me quedar con que o Carballiño ten unha potencia económica, unha potencia social tremenda, non? Cal é a situación? Bueno, a situación do Carballiño neste momento, máis alá de que estamos disfrutando, digamos, o mes de ouro, non? O mes de ouro en Carballiño é entre o 15 de xullo e o 15 de agosto. Miles de familias de México, de Panamá, de Venezuela, moitos sitios, nos visitan, veñen con diñeiro, con alegría, con ganas de gastalo. E por iso o Carballiño está pitando sempre, pita moi ben. Que Carballiño se topa esta xente que nos visita? Bueno, pois un Carballiño raro, non? Porque dices ti, cal é o balance? O primeiro é que eu, que son pois, o presidente do partido mayoritario da oposición, non sei quen é o alcalde do Carballiño. Hai unha situación anómala, que fai 12 meses que Carballiño non ten o seu alcalde. Durante 9 meses Carballiño pois tuvo o alcalde Paco Fumega, que estaba de baixa por un problema de salud, espero que millore, que vai todo ben, e hubo un alcalde sustituto, bien, pero desde o 25 de maio Paco, o alcalde, pasa a ser o que se chama, danlle unha incapacidade permanente absoluta, é dicir, non pode desenvolver ningún tipo de traballo. Ser alcalde do Carballiño é un gran traballo, requiere un gran esforzo. O normal hubiera sido que cando lle din, oye, pois usted pasa unha incapacidade permanente absoluta, non pode traballar, diga, bueno, pois se non podo traballar, primeiro é a miña saúde, voume cuidar e que se convote outro alcalde. No, pero curiosamente, desde o 25 de maio, estamos a mediados de agosto, pasa unha cousa rara, que non cumpre as leyes, que é que se deixa un alcalde B. Entón, se deixa un alcalde B que el di que tampouco é alcalde. Entón, Carballiño nin ten alcalde A, nin ten alcalde B. A xente vai ao Concello e non ten con quen falar. Se lle preguntas por un problema que teñas, ti vas a facer unha consulta ciudadana, xa nin te atenden. A culpa é deste, a culpa é de outro. Por tanto, topamos un Carballiño que funciona, porque ten unha gran potencia, Carballiño é unha vila grande, pero a organización do Carballiño pois, é un desastre. Estamos lo vendo en todo, non? Adxudicaron a auga, pero que a auga subiu un 100% a todos os veciños, pero que o lixo subiu un 100% a todos os veciños. Pero que aparte agora non temos auga. Estamos sin infraestructura, sin mínimos, con que aguante isto, ainda estamos a mediados de agosto, vamos a ter todo un pouco, a sensación que temos todos é falta de un goberno. Bueno, é unha falta que non é imaginativa, é unha falta real. O alcalde A non está, o alcalde B é funcionario da Consellería de Agricultura e sigue cobrando ali, o sea, como está en Agricultura ou está no Concello, por tanto, non hai alcalde B. Grupo PP-PSOE, un pacto rarísimo que o PP odia o PSOE, o PSOE odia o PP, pero ao mesmo tempo o PSOE mantén de alcalde B o PP, un galimatías. Por tanto, quedome que a primeira imaxe que temos do Carballiño pois é unha imaxe rara. Non. Carballiño necesita un alcalde. Quen eles queiran. Pero ten que estar desde as 8 da mañá ás 24 horas atentos, traballando, o alcalde dun pobo ten que ser a persona máis traballadora dese pobo, ten que ser a persona que un pouco cuide de todos e cuide o de todos. Non? Esa é unha primeira impresión que teño, pero, bueno, vai decir que decirse que esperemos que inmediatamente isto se resolva e o PP e o PSOE que se poñan de acordo. Firmaron un pacto, pois se lle queren dar alcaldía ao PP, pois que lla den. Ou non lla van a dar, pois que non lla den.
pero que non é normal é que nin lle dou, nin non lle dou, ti por min, a casa sin barrer e literalmente o Carballiño sin barrer. Pachi, ¿cuál considerarías tú hoy por hoy que sea el mayor problema por el que está atravesando Carballiño y que el gobierno no sabe resolver? Pois a ver, unha empresa, Carballiño, un concello que ten 100 traballadores, que move 15-20 millóns de euros, poucas empresas en Carballiño moven 10-15 millóns de euros, non? Pero ti imaginaste unha empresa de 15 millóns de euros que non se sabe quen é o jefe, que non se sabe quen a dirixe. Que o principal problema que ten Carballiño é que non habrá un goberno cando non sabemos quen dirixe o goberno. Por tanto, ese é o primeiro problema que teñen que resolver democráticamente. Oye, pois que queren poñer o PP, que o poñan. A mí pareceme moi raro que o PSOE lle dé alcalde ao PP, pero se a queren dar que lle den. Pero que sí ten que haber unha persona que cando ti vas con un problema, cando hai que ir a unha consellería, cando hai que ir a un ministerio, que chegue unha persona e diga, oiga, mire, son o alcalde de Carballiño, veño a defender os intereses de Carballiño, veño a pedir cousas para Carballiño, ou veño a exixir cousas para Carballiño. Ese, para min, en mayúsculas, é o gran problema. Depois hai cousas puntuales que son solucionables e que hai que ir millorando entre todos. Muchos vecinos de Carballiño, cuando hablan por las calles, hablan de que Carballiño ha crecido muchísimo, ya somos casi 15.000 habitantes en Carballiño, y creen que el gobierno no sabe tratar esos 15.000, que se quedó en aquel pueblo que eran 8.000 o 9.000. ¿Tú también lo ves así, ese balance? Bueno, o que non cabe duda é que hai un Carballiño distinto. Non mellor nin peor, distinto. Diferente. Un Carballiño multicultural, un Carballiño donde pois ven moita xente de outros países que xa son cidadáns de Carballiño, que teñen as súas costumbres, que queren integrarse no Carballiño, e que hai que crear un servicio de atención ciudadana, de integración, de capacidade. Eu creo que ese é o problema que ten o Carballiño, pero non é que non se trate ben os que veñen de fora, é que non se trata ben nin os de fora, nin os de dentro. Eu cada vez que vou ao Concello, antes de subir as escaleiras, sempre me topo aquilo cheo de personas que dicen, oye, Pachi, pero como funciona isto? Non hai quen nos atenda. Ti entras no Concello do Carballiño con un problema e sales con dous. Entras para arreglar unha cousa e sales con 3 problemas. Por lo tanto, Carballiño necesita un segundo cambio. Eu tuve a oportunidade de facer un primeiro cambio, non? Hai que abrir as portas do Concello. Hai que crear unha gran oficina de atención ciudadana. A xente máis capacitada ten que haber 3 ou 4 personas que se dediquen únicamente a resolver problemas veciñales, que non haya colas interminables, que non haya citas telefónicas para dentro de 3 meses. Bueno, hai que modernizarse, hai que vivir cos tempos e eu creo que eso é o que lle toca a Carballiño. Otro de los temas que andan hoy por hoy en la calle, pues es todo lo suscitado en la fiesta del pulpo el día 9 de agosto, no solamente porque la fiesta del pulpo ha decaído mucho, primero por la falta de pulpeiras dentro de la fiesta y del recinto, sino también por esa fiesta de la juventud que dio tanto de hablar y tanto dolor de cabeza. Me gustaría que nos contaras ese balance tuyo. Bueno, eu douche unha miña breve. Primeiro, a festa do pulpo de Carballiño é a gran romería tradicional de Galicia, unha das grandes. Se me queres comparar, comparía cos caneiros de Betanzos, o millor coa de Viveiro, que é moi grande. Hai 4 ou 5 grandes festas. Hoxe o problema das festas non é ter xente, porque hoxe botas un fuego ao aire e aparecen 5.000 personas. O problema é que a xente que ven a visitar o Carballiño na festa do pulpo salga contenta, volva e disfrute da festa do pulpo. Principal fallo desta festa do pulpo. Non é un problema, viñeron 100.000 ou 150.000, ben, o problema non é os que veñen, que hoxe vas á festa do chuletón a Garabás, miles de personas, nas neves de Grixoa, miles de personas, na batalla de Boborás. O problema non é a xente que ven, o problema é facelo ben. Que pasou na festa este ano? Últimos anos. Non é normal que haxa 30 pulpeiras no casco urbano e 10 pulpeiras no parque municipal. Non é normal. No parque de Carballiño chegou a haber 44 pulpeiras. Non é normal que eu teño grabado vídeos donde para coller o pulpo había colas de 50 personas. Pero que as mesmas 50 personas facían outra cola para coller o pan. E facían outra cola para coller o viño.
Eso, claro, iban todos falando en arameo. Esa xente ou non volve ou lle dirá, pero aí non vallades que son un Cristo. Que pasou por primeira? Que ahora non hai restaurantes. Os mesmos pulpeiros de Carballiño, falo de grandes pulpeiros, Fuchela, Aurora, ti vas a Rapa das Vestas ou vas a calquera, poñen mesas para 500 personas, para 1000 personas, sentaste, traencho pulpo, traencho pan, traencho viño, Non. Aquí decidiu alguén, non sei quen, que poña unhas mesas e ti tes que andar a ver si pillas o pulpo. Esa é a maneira de matar a festa. A maneira de matar a festa. Por tanto, eso hai que cambiarlo. Outro tema que a mí me parecía do máis fermoso da festa, os 30 ou 40 grupos de música tradicional que salían desde o Carballiño, iban camiñando, con un colorido espectacular, danzas, moi bonito, desapareceu. Hasta os que iban tocando nin iban de gaiteiros, que me parece que é unha falta de respeto. Por lo tanto, hai que volver a conseguir que o gran espacio natural que non ten nadie en Galicia, que é o Parque Municipal, 40 hectáreas ali, sexa o corazón da festa. A xente que ven disfruta dos árboles, da naturaleza e do pulpo. Comer un plato de pulpo non pode ser unha pelea a navalla, ten que ser un placer. Bueno, eso é o que temos que recuperar. Depois hai unha cousa que este ano nos contaminou todo, que era a famosa festa das Barcias, non? Hubo un debate aí que eu creo que é un debate que non debería existir. Non ten nada que ver, nada. Unha festa de autoconvocatoria que facían os nosos mozos e mozas ali nun espacio do parque, onde se xuntaban 1000, 2000, 3000 rapaces con 4 barras, con un festival organizado, con un escenario de 16 metros, 16 jockeys, bueno, tremendo. Claro, aquel era unha cousa controlada, o resto, pois, era unha cousa distinta, non digo nin mellor nin peor, distinta, pero que evidentemente todos vimos desde o minuto 1 que, sin dudar de que fose mellor ou peor o tema, había un grave problema de seguridade. O problema non é se as Barcias é mellor ou se é peor. O problema é que dixemos todos, se metes aí a 3.000, 4.000 ou 5.000 mozos a 35 grados, sin control de alcohol en menores, que eso habrá que falar. Non pode reunir a 5.000 mozos onde o 30% son de menos de 14 anos e vender alcohol e depois pasan cousas que sempre os lunes o titular é a festa do pulpo do Carballiño reúne a. Este ano o titular era rescatadas 6 personas en el río Arenteiro, 2 en estado crítico. Foi o titular en toda España. Eso non é bo. Entonces, eu creo que temos que salir do debate que é mellor aquí ou ali. Non. Pois unha festa pequena é mellor aquí, ou mellor unha festa grande é mellor ali, si se dan as circunstancias. Hai festivales, meu fillo vende un festival agora que ten 60.000 personas, Sonorama. Claro. E preguntaba, dixe, non, papá, ali está todo controlado, pois hai seguridade. Entonces, Carballiño pode facer festivales, os que queira, pero que non pode improvisalos. O grupo de goberno, por que está engañando a xente? Primeiro, porque lle dá vergonza, porque lle dixemos, oiga, aí o sitio non discutimos, pero é inseguro, o río. No pleno falouse do río, bueno, de nada, non pasa nada, e pois andaban os concelleiros sacando a xente do río. Iles. Tanto foi así que eles mesmos tuveron que paralizar o festival e disolver todo, e ainda vamos a ver como acaban as responsabilidades políticas e xudiciales, que sabemos que hai por aí alguén que está con proceso reclamado. Por lo tanto, vamos a quedarnos co positivo. O positivo que é, os mozos de Carballiño necesitan ter unha festa, cando é a festa do pulpo, pois eu creo que hai que buscar unha maneira, sobre todo segura. O importante é que os nenos o pasen ben, claro, pero que os pais que están na casa estén tranquilos. Sí, E non estar preocupado de se meu neno caeu ao río ou se a meu neno que é menor lle están vendendo alcohol. Non, esas cousas tenas que garantizar o Concello. Hai que conseguir que os nosos rapaces disfruten, pero o que organiza, que a Corporación, o Concello do Carballiño, ten que garantizar seguridade e tranquilidade. O resto, pois, é unha cousa temeraria. Por tanto, vamos a quedarnos con que, afortunadamente, hoxe leía as declaracións.
de un policía local, de Javier Escoiteinas. Quero felicitalo, porque este rapaz foi moi valiente. Gracias a él no pasó Porque se una tirou el desgracia ao río mayor. e sacou unha persona que estaba en estado crítico. Claro, cando ti te botas ao río para quitar, podes morrer ti tamén. O sea, esos son actos casi heroicos, non? Non é necesario meternos en ese charco. Por lo tanto, se o día de mañá hai que facer algo e hai que ir ali, bueno, pois habrá que facelo, pero seguro. A clave é que estén seguros os nenos, que estemos tranquilos os pais, e que a imaxe de Carballiño sea unha imaxe positiva, non? Eu creo que se pode conseguir, non? Pero que non vale é improvisar. Ahora nadie sabe quen é o responsable da Festa das Barcias. Os do goberno, que foron eles o que organizaron, din que son os empresarios. Os empresarios din que eles non saben nada, que son os do goberno. Menos mal que non pasou nada irreversible. Pero se chega, en vez dese policía que o avisou unha persona, eses 3 minutos críticos non está ele ali, hoxe estamos falando dun drama. E a festa do pulpo non pode ser un drama, a festa do pulpo é unha festa que sempre disfrutamos, 60 anos, Carballiño, queremos seguir disfrutando, e creo que obriga de todos nós facer o posible para que eso salga ben, ¿no? Aí estaremos. Claro, porque los titulares de todos los años era pues esa tapa de pulpo gigante que rompíamos un récord, el número de asistentes que asistían a la fiesta, y este año, por desgracia, pues esos titulares cambiaron a esos 6 personas salvadas, que gracias a Dios no pasó a mayores, pero que sí mucha gente critica y está hablando por el hecho de que sí hubo un pleno donde ustedes y Sofía García también alegaba y exigía que les explicaran qué medidas iban a tomar, y esas medidas que se mencionaban eran recinto cerrado, entrada controlada, que iba a haber seguridad, que iban a haber muchas cosas que al final de cuentas, claro, gracias a los padres que estuvieron ahí, porque muchos padres lo cuentan, una Sofía que lo contó el otro día, que ella estuvo ahí, lo que nunca ha hecho, por miedo a que a su hijo podía pasarle algo, ¿no? Entonces cambiar esos titulares y buscar una fiesta do pulpo el próximo año con otro titular. Claro, eu creo que a festa do pulpo non pode, é un pequeno borrón, pero hai que quedarse co máis importante. Temos un parque de 40 hectáreas irrepetible. Temos a mellor comida da Galicia interior, que é o pulpo. Temos unha xente maravillosa, uns bons profesionales, bueno, eu creo que temos que aprender todo das cousas que pasaron. Seguramente todos tuvemos acertos e erros, pero o que está claro é que hai un obxectivo. O obxectivo é, a mí non me preocupa que veñan un ano 90.000, outro ano 130 e outro ano 200.000, non. A mí preocúpame que veñan os que veñan, que digan que bonito o Carballiño, que bonita é a festa do pulpo, que ben o pasamos, como disfrutamos, e dende logo temos unha sensación de seguridade. Ese é o obxectivo. Non é dicir, bueno, é que non se cabía. Bueno, cuidado, non se cabía tamén. Vas a sitio que non se cabe, pero non é bo. Non, por tanto, a festa do pulpo ten que ir a calidad. Cantidad, sí, e calidad. Por qué? Porque, mira, todos os bares do Carballiño, todos os restaurantes do Carballiño, facíalle falta o doble do que teñen para atender. Non é un problema de que veñan máis. É un problema de que a economía se mova, a xente disfrute, e todos o pasemos ben, e rematando outra vez co tema dos rapaces, e dentro do que cabe, porque nada é perfecto, que os rapaces e os pais estemos todos tranquilos. Y fuera de la fiesta del pulpo, Carballiño tiene mucho potencial, tiene muchos proyectos por delante. Vamos a ver a futuro. ¿Qué podemos ver con Espacio Común para futuro a partir de ahora de septiembre? Porque el año que viene tenemos elecciones. Sí, bueno, mira, hoxe non hai milagros, todo é moi difícil, pero o que hai que tratar é sempre de que cada ano este mellor como ano anterior. Fai 2 anos, non tiñamos centro de salud novo, pero ahora nin temos centro de salud, nin temos estación de autobuses, o sea, nós vamos para atrás. Fai 2 anos, pois tiñamos un equipo nunhas circunstancias que o Club Deportivo Arenteiro é o orgullo de todos. Hoxe, Club Deportivo Arenteiro, pois está debatíndose e facendo un gran esforzo para estar aí. As escolas municipales, o deporte, as infraestructuras deportivas, a limpieza, o noso río, o noso parque, todo está un pouco peor que fai 2 anos. Iso é o que non é normal. Non hai unha sola obra nova, un proxecto que digamos, pois mira, vou facer o paseo do río Carrás,
ou vou a facer un plan xeneral que abra espacios de vivenda, ou vou a construir viviendas sociales, ou vou a mellorar as infraestructuras deportivas, ou vou a facer unha piscina climatizada como teñen concellos como a Cañiza, a Allariz, que son a mitad de nós. Por tanto, non me quedo tanto no que hai que facer, que é moito, senón que o que non é normal é que estemos peor que fai 3 anos. E que todo o que estou contando eu, a xente que vive no Carballiño sabe que isto é verdade. E aquí andamos para atrás. O mesmo servicio costa o 100% máis. E é peor. A recollida do lixo costa o 100% máis. Igual é o peor. E o tema da auga, o mesmo. As infraestructuras deportivas están peor que cando estábamos fai 3 anos. Os rapaces de baloncesto teñen que ir xogar a Maside. Os da escola deportiva, pois hai escolas que funcionan mellor en Maside que no Carballiño. Hai unha cosa que a mí me parece, eu digo con cariño, é que non é normal que en Carballiño che poñan de exemplo a Boborás. Dito con cariño que Boborás é un concello maravilloso, pero que non é normal é que vayas pola calle e que che digan que facedes en Carballiño que Boborás vos está comendo as papas. Bueno, ese é o que eu quero. Eu quero que a Boborás lle vaya moi ben, pero Carballiño é a capital desta comarca e Carballiño é onde hai que ter pulmón, hai que ser valiente, hai que ser ambicioso, hai que ter proxectos. E non pode vir a Xunta de Galicia pecharche a estación de autobuses, despacharte con 4 ferros na estación de ferrocarril e dixe, aí por vai, isto é unha intermodal. Non, iso é unha tomadura de pelo. O que non pode pasar é que haya diñeiro para facer campos de fútbol en todos os sitios, Barbadás, Toén, todos os... e a Carballiño, cero. Entón, que pasa? Pois que Carballiño ten que exixir o que é o seu. Somos a vila máis importante da provincia de Ourense. Tamén é certo que penso hai unha cousa. Ten que haber un alcalde que este full, que este totalmente traballando aí. Digo con cariño porque o que lle desexo a Paco Fumega é primeiro que se cure, non é que... Pero o que non pode ter Carballiño, un alcalde que lle dá ao Estado unha incapacidade permanente absoluta que lle dice, mire, usted, que eso non lle dan a nadie porque quere, é que dice, usted non pode traballar nada, pero se non podes traballar nada, non deberías seguir sendo alcalde de Carballiño, se lle queres o Carballiño. E tes que dar un paso atrás, e dicir, pois mira, pois que quede Pepe ou que quede Juan, quen sea. Entonces, o que eu extraño é que Carballiño, e eu tuve a responsabilidade moitos anos, literalmente, ser alcalde de Carballiño tira do peito. Hai que dar moita suela, hai que traballar e hai que estar ao 100%. Se non estás, mal pode funcionar o pobo, non? ¿Cuál considerarías tú de todos los proyectos que están pendientes que tendrían más urgencia? ¿Cuál sería lo primero que Espacio Común le gusta? Yo sé que es muy difícil porque hay muchas cosas, pero ¿cuál creéis? Bueno, o primeiro é, a ver, Carballiño ten un problema moi importante, o ten moita xente, pero eu cada vez que paso por Lalín, ainda pasei antes de ayer, e vexo aquel centro de saúde, me caen os ollos, de envidia sana. Carballiño necesita un gran centro de salud xa, pero para xa, quere dicir que hai que polo menos empezalo. O que non digo é que desde o ano 21 xa, ainda non hai nin os papeles. Por tanto, por que? Porque, mira, na vida das persoas o máis importante é a saúde. Somos unha población envellecida, non necesitamos que a nosa xente teña bons servicios, teña hemodiálisis como ten Monforte, como ten Lalín, que teña atención de servicio médico de urgencias, pediatras, xinecólogos. Para min parece que a salud pública é o máis importante. A partir de aí, para que a nosa xuventud se eduque conforme os valores que queremos, infraestructuras deportivas, remozar as instalacións deportivas, infraestructuras culturales, potenciar o movimento asociativo, eso todo desapareceu. Por tanto, eu non me quedo con unha cousa, creo que o que fai falta primeiro é organización, depois hai unha cousa que tamén empeza a ser preocupante que é seguridade. O que non pode facer cada un o que quere, donde quere. Hai unhas normas que as teñen que cumplir todos e o que non as cumple ten un problema. O que non vale é
que isto se este convertindo no Far West, non. Donde cada un fai o que lle dá gana, vai por onde lle dá gana. Non, ten que haber unha norma. A policía local ten que estar onde ten que estar, ten que exixirlle responsabilidades. En definitiva, hai que facer unha ciudad habitable, bonita e cómoda para todos nós. Muchos vecinos piensan que la oposición solamente se dedica a criticar. Home, teóricamente, en calquer país democrático, o goberno goberna e a oposición, a palabra criticar é controlar. O control no Parlamento galego, no Parlamento nacional, que fai o PP, que nos critica a nos aquí, que fai o PP co goberno de España? Controla e dá caña cando hai que dar caña. Curiosamente, o PP, o que fai en Madrid co goberno socialista, cando non lo facemos aquí, dice, es que vosotros dicís que todo está mal. Non, hai cousas que se fan moi ben. E cando un goberno fai cousas ben, hai que estar apoiando. Pero cando lle subes agua o 100% aos veciños, porque fixeches un mal concurso, é porque temia, aquí dicía, oiga, isto está mal. E se lle subes un lixo a todos os veciños o 200%, porque lle regalaches a recaudación da basura á Diputación, a oposición ten que dicir, eso está mal. E cando Espiñedo é a vergonza de campos de fútbol da Primeira Federación, a oposición ten que dicirlle, señores do goberno, o campo municipal está mal. Por lo tanto, bueno, tampouco hai que tomar yo, porque eu sei que estas cousas non hai que quitalas de drama. Nós traballamos polo Carballiño. Nós, ojalá, en este momento houbera un goberno sólido no Carballiño, que o estuvera facendo ben e que houbera que aplaudirlle todos os días. Pero mira, nós creo que somos o reflexo do que se fala na calle. E a oposición funciona ben cando sintonizas co que pasa na rúa. E nós na rúa, eu non podo cruzar a calle principal sin que me aborden 5 personas dándome queixa de 50 cousas. Por tanto, sería un cínico se digo vai todo ben. Non, oiga, se non vai, non vai. E tamén é certo, cando o goberno faga algo que este ben feito, dice, oiga, ben feito. Me gustaría, ya para terminar la entrevista, que nos dejaras un mensaje para todos los vecinos de por qué tienen que confiar en el proyecto de Espazo Común y en Pacho Vázquez. No, bueno, ao final, mira, eu aprendi unha cousa, levo tempo nesto, non? A ciudadanía é moi lista. Os ciudadanos son moi listos. E eles saben moi ben en que van a confiar. Uns confiarán en un partido, outros en outro. Eu xa dixo unha vez, eu repito aí, fala calquera, pero o que hai que mirar é o teu recorrido, o que levar feito na tua vida. Se cando dixeches que ibas a fazer unha cousa fixeches ou non. Si eu único lle pido a xente, non é que confíen, senón que seamos un pobo que teña ambición de crecer, ambición de ter un pobo con calidad. Eu envidio sanamente cousas que vexo en Lalín, cousas que vexo en Monforte, cousas que vexo na Estrada. E envidio no sentido de que digo, oiga, por que estes teñen isto? E por que eu non teño unha piscina climatizada espectacular? E por que eu non teño un centro de salud como o de Lalín? E por que eu non teño un pabellón deportivo como pode ter Allariz? E por que eu non teño unha instalación ao lado do río como ten Allariz? Son eu menos que a Estrada, que Monforte, que Lalín ou que Allariz? Non, son polo menos igual. Eu creo que máis, pero bueno, polo menos igual. Entonces, o que eu lle digo a xente, se é comigo ou con o noso partido, hai que ser exixentes. Non vale conformarte con que che digan, oye, acabo de cambiar os semáforos. O que faltaba era que non cambiaran os semáforos e que nos matáramos todos. Non. Hai que ser exigente en grande. Carballiño ten que aspirar a ser, sin dúbida, a vila máis importante da provincia de Ourense. Con lealtade ás outras vilas, pero nós temos que defendernos. Pues Pache, muchísimas gracias por la entrevista, por parar tus vacaciones un poquito para sentarte con nosotros aquí en Cousas do Carballiño. Esperemos que disfrutes tus vacaciones y que nos veamos de nuevo en septiembre para continuar con esa política y para mejorar el pueblo. Pues moitas gracias a vos. Darlle un abrazo a esa xente que a partir do 20 de agosto xa empeza a retornar a México, a Panamá, a Venezuela, porque eses sí que son a nosa inyección económica. Esa é a xente que, inda que non nos demos conta, aos nosos negocios,
nos inyecten en saúde económica para aguantar ben todo o ano, non? Entón, un abrazo a todos eses que non nos veremos, e aquí vamos a seguir, defendendo o Carballiño, traballando polo Carballiño. Pues muchísimas gracias a ustedes por acompañarnos un día más en Cousas do Carballiño.